O xurado ten claro que nesta edición non podemos dar nada por feito. Pode haber sorpresa. Xuntámolos para sacarlles toda a información. Dúas veteranas do programa, Pili Pampín e Lucía Pérez, e dous debutantes, Iago Pico e Roi Casal. Un xurado que nos vai contar case todo dunha final disputada e emocionante como a poucas. Unha final que non podemos perder. Ser o mellor cantante galego e cantar nesa festa maravillosa do San Froilán. Bueno, chicos, pues ya estamos na final. Lucía mais eu xa levamos 4 temporadas, pero vos é a primeira. E teño que recoñecer que esta final vai ser de infarto. Eu, por todo o que viví nas anteriores, o nivel dos concursantes é moi alto. A xente na casa non agarda para nada o que vai ocorrer. O sea, vai a ser espectacular. Vai a ser unha noite de moita sorpresa e decepcións, pois... Claro, cos nervios a veces tamén son a malas claro, pasadas. Solo gaña un, entonces... E moi sorpresivo, sobre todo. Sobre todo sorpresivo. Sí. Elo chegou forte porque el xa ven dunha saga de artistas. Súa mamá e seu papá son cantantes, súa irmán tamén, sí. O sea que xa viña cunhas tablas espectaculares. Que nos gustara máis ou menos en algúns temas que llevan millor? Pois, lóxicamente, houve algún bolero que cantou que escoitalo poñía chapel de galiña. El sempre mantiño un nivel bo. É dicir, así como outros concursantes tuveron unha progresión, el non é que non tuvera progresión, é que el empezou moi ben xa, entonces eso fixo que tiñalle que sentar moi mal o tema para que non puntuara ben. Foi a regularidade, sen ninguna dúda. Sí, total, calquer tema que lle tocaba, pois defendía como el sabe. Quizá que nos gustara máis ou menos aquel... Fiesta pagana, que era complicado para ele, ainda así o defendera. Sí, la bilirrubina, que era un tema que tampouco lle gustaba moito, pero eu penso que... Pues decía que non lle gustaba, pero despois sempre salía facía ben. Despois disfrutaba moitísimo, eso notábase. Que ao principio todos vimos que había bastante diferencia entre ele e os demais, e os demais acabaron gañando terreno, entonces chegou un momento que non sei se estaba habituado a competir tanto como tuve que competir ao final. Dábanos a impresión de que viñan seguro demais, non? A principio, cando empezou... de confianza aí no medio, pero despois puxo as pilas e pasou a final como merecía. Eu penso que houve moita sintonía, non? Cada un ten a súa forma de valorar, ten os seus gustos musicais, pero eu creo que todo o que estábamos vendo coincidíamos bastante nas valoracións. A Liga dos Cantantes Extraordinarios non dura só o serratiño que aparece na televisión, sino que levamos desde a mañán ali e acabamos ás tantas da noite, pasamos todo o día xuntos, non? Entón creamos unha amistad, colles de cariño. Que pensa un, que pensa outro, cousas que un se dou conta que outro non. Eso era a parte difícil desta temporada, claro. Pero ainda así eu creo que tampouco fomos tan malos valorando, sempre con todo o cariño do mundo, por suposto. Bueno, é que o momento Spice Girls quedará, bueno, para min é un dos momentazos, non? É que gracias á Liga o puidemos vivir e sentir. Primeiro que é unha primicia, é dicir, quen fixo unha versión en galego das Spice Girls? Nadie, pois fixémola nós, supermulleres aí. E ademais, bueno, Lucía máis eu dedicámonos a isto, pero a ilusión que lle facía a María Mera... E a min, porque somos... Pero a María Mera, sobre todo, poder cantar, que lle facía unha ilusión e con tanto cariño, ela apuntaba a un bombardeo, acordaste? Baile, patatica, e eu... Lucía, ti, o baile sí, pero comigo non vai a ser. E o das Spice Girls quedará para a historia. E para o meu recordo e para miñas añoranzas e vivenzas da... Bueno, porque ao final son cancións que formaron parte da miña vida. Exactamente. Begoña, ti cal crees que é o punto máis forte de Begoña? O punto forte que ten é que ten un vozarrón espectacular, un torrente vocal descomunal. Vamos, ten tablas, notase un montón que leva anos cantando, porque de Cádiz, o acento,
xa costoulle moitísimo máis traballo cantar ese Airiños, Airiños, Aires. Eu creo que non sei se foi o primeiro o de Tina Turner ou de The Best, que foi cando entrou, que foi como... que foi arrasando. Que acaba de ocorrer aquí agora mesmo. Eu creo que quedamos todos pampos ese día. Sí, eu non teño gusto de coñecela, había padriños que xa sabían da súa trayectoria. Eu nunca había escoitado falar de Begoña, ni nunca había visto, pero xa cando me empezaron a contar que xa levara anos en orquestas e tal, cando pisou aquel escenario e cantou esta canción de Tina Turner, dixen, Dios mío, nótase, nótase as tablas que ten. Dani é un showman. Pero eso solo pasou este ano, é dicir, que ninguén ganara un programa e que chegue a final, pero é que algo ten Dani de especial. Ten moito de especial, Dani. Ves a Dani e ves alegría nun escenario, non? É xa, como digo, é o super showman, todo o que lle tocaba o facía á súa maneira. Momento zapatilla de Pilipapín, ese que quedará para a historia, que me fixo bailar en zapatillas, porque tiña un esguince, como non se me vían... Bueno, esguince é unha excusa, é unha excusa. Bueno, tampouco contestando, Lucía, por Dios, xa empezamos. No, pero falando en serio, eu estaba cómoda en zapatillas hasta que me sacou, mandoume bailar un perreo ali, en la vida había bailado un perreo. E ao día siguiente apareceunos concursando con zapatillas de casa. Donde a parte vocal ten menos protagonismo, pero a parte de espectáculo é forte, lo sabe. E soupo moi ben utilizar as súas ferramentas. A canción do can. Bueno, ese foi... Eu tuve un ataque de risa cando vi o momento de Simón e Selo con esas carautas, como diría meu abuelo, de cabelo. Eso foi, claro, que deu-nos moitas risas, Dani. Dani foi momento risa, programa tras programa. Vocalmente ten as súas limitacións, total. Hai temas que sería impensable escoitar a Dani cantar, non? Pero como showman é espectacular. O xurado e presentadores como César, como María, tuvemos momentos espectaculares. Son unha rumbeira tamén. Rumbeira eres, rumbeira totalmente. Se viña cho pelo. Pasámoslo pipa. Porque hai que decir que Lito foi xurado durante 2 temporadas da Liga dos Cantantes Extraordinarios, sabe perfectamente de que iba o tema. Noli foi concursante na primeira Liga dos Cantantes Extraordinarios. Quen diría que Noli, así como vedes, nunca estuvo tan nervioso con un programa de televisión cando ele estaba concursando? Entón os consellos que lle daban aos participantes pois era desde a propia experiencia, non? Eu creo que o dos padriños foi un acierto do programa impresionante. E, bueno, hai que ver os piques que se traían Lito e Noli, porque os dous estaban ñaca seguido. Polo pelo, casi sempre polo pelo. Sí, polo pelo. Pero non, porque claro, quería que gañaran os seus afillados, e así estaban. Bueno, un dos tamén momentos guais da Liga e desta tempada foi eses momentos cando recordábamos eses famosos temas das festas que facían os padriños, Miss de Festa, Miss de México. Miss de México fixeron o de Disney, os de Eurovisión, que acaba chestico vestido de Eurovisión. Co meu vestido de Eurovisión, que xa non me subía a cremallera. Oye, pero isto... Miraron a Palucía co vestido que daba ya a cremallera non lle aborchou. E cancións, ao final, ese era un momento como nostálxico, ¿no? Porque ao final traíannos pezas que facía tempo que non escoitábamos e se plasmaba nese momento. E hai que recoñecer o traballo tan maravilloso que facían, porque ensayaban todo pola mañá, o sea, non se veían durante toda a semana, empastar esas voces e que saíran despois en directo tan bonitas, eso foi moi de agradecer para o programa, verdad que estuvo chulísimo. Bueno. E noite oitenteira. Noite oitenteira tamén. Sí, hubo... Foron momentos guais que nos uniron e que fixéramos cousas que nunca houberemos feito. Simpáticos ao mesmo tempo, moi simpáticos. Bueno, chicos, eu creo que a xente está esperando que lle deamos unha pincelada de que é o gañador ou gañadora do concurso da Liga dos Cantantes Extraordinarios, pero contade algo, seguro que se van a levar... Chegar a ese equilibrio non foi fácil, tuvemos as nosas discrepancias, pero ao final, lóxicamente, tiñamos que elegir. Bueno, pois entón, haberá que facer un pequeno spoiler e queremos dicir que o teu favorito non gaña.